Ai. Comeza hoxe Besteiro Directo, esta aposta fresca, natural, de enfrontar unha campaña electoral en contacto ca xente. Iago. Besteiro. Encontrámonos con que de repente non hai pisos para Que raro. Deberán timbrar arriba. Carísimos e as condicións. Pensei que timbrara Besteiro. Bueno, pois non era Besteiro, pero está Xurxo do Bar, que tal? Moi boa, Xurxo. Moi bo día. Que tal? Seguimos aquí na campaña Gamer no Recuncho Gamer. Hoxe acompáñanos Xurxo do Bar, que é o número 5 polo PSDG-PSOE en Ourense e tamén é secretario xeral das Xuventudes Socialistas. Con el imos volver pillar o camión por unha zona aí que nos faltaba de Ourense e imos chegar ata Vigo e tamén imos a facer un pouco de traballo en equipo, por lo que sexan precisan os socialistas facer traballo en equipo, co Overcooked, un xogo así de cociña de facer entregas varias de pratos, e comandas, e cortar, e cousas varias. Lembrade que xa temos as entrevistas cos representantes do BNG e Partido Popular no noso YouTube, tedelo aquí na descripción, e que mañá pechamos campaña co desafío entre estes tres entrevistados no Sonic, a ver quen pasa máis rápido a primeira fase. Así que se non queres perder ningún destes contidos, suscríbete aquí a canle e polo demais imos arrancando o camión e imos con Xurxo do Val. Benvido a Recuncho Gamer. Nada, encantado de estar aquí. Encantado porque ti de videoxogos un poquinho si que lle das. Sí, antes daballe moito máis, agora coas clases, coa política teño moito menos tempo, desmais, teño aí parado o Hogwarts Legacy e o Far Cry 6 para rematalos, pero sí, doulle, gústame. E ademais na miña casa somos de videoxogos, que a miña irmá é diseñadora de videoxogos, entón era moito do Battlefield, do Call of Duty, obviamente, tamén obviamente do GTA, e logo xa o Mario Kart, o Zelda, sobre todo o Zelda é dos xogos de Nintendo que máis me gustan polo tema de que hai que pensar un pouco. O Zelda non se fala moito en campaña do Zelda, pero que tal de campaña? Que tal das casgaxes e... Ben, canso porque eu teño que facer campaña na provincia de Ourense porque son número 5 pola candidatura dali, pero tamén pola miña responsabilidade política como secretario xeral de Xuventudes teño que facer campaña por toda Galicia, apoiar os compañeros e compañeras de Xuventudes que non son candidatos, pero sempre ben, non? Que estemos con eles. Entón xa debo de levar uns 3.000 kilómetros ou algo máis feitos estes días. Pois vas a matar porque te vou meter algún kilómetro máis porque imos probar aquí o Euro Truck Simulator, así que ir desde unha canteira preto de Barco de Valdeorras ata Vigos, che parece. Avaría no vehículo é cousa de Recuncho, que non atinou ben aquí mentras... A ver, eu aquí non quero ser malo, porque eu a Ourensanía ainda non a manexo, pero os límites de velocidade hai que ver que imos con camión, cuidado. Claro, é que... Como a ver, si aquí te... Son a 30, é a 30. É que claro, é que dende a época de Baltar xa collemos carta libre todos para ir un pouco por encima do límite. Se che dá aí, vamos un poquinho a cámara para a esquerda, creo que aí anda o Sil, non? Debe ser o Sil, mira, aí un coro. Sí, o río que nutre o Miño leva fama e o Sil porta auga. Pasaremos polos Peares, terras de Feijóo. Que tal estás vendo? Non sei se recoñeces algún ramo destos tamén. Non... Isto seguramente case todo é... inventado. Non inventado, pero mira, espérate, facemos unha pausinha aquí, espérate. Tras unha pequena pesquisa, parece que isto é a Avenida Galicia, saindo do casco urbano do Barco de Valdeorras, o que sería a Nacional 536. Imos ir poñendo alguna imaxe máis de algún punto concreto que teña semellanza ca realidade. Pon o barco, seguramente sexa o barco, vale, sí. Estamos entrando no barco. Sí. Claro, aquí, non sei, se coñece moito o barco, todos os... Coñezo algo, pero esta parte concretamente non me soa. No, pero bueno, eu creo que a zona gasolinera e demais sí que debe haber, porque os polígonos teñen bastante... Sí, o sea, das gasolineras, iso é... Vamos a ver aquí un momento a marcar a rota, se queres marcar por aí Vigo. Mira, metemos hasta estas industrias aquí de Vigo, que sí xa sabemos que vemos ao porto e... Marce, dalle aí o X, e agora co... Aí está. Se ti vas só, isto... Comando... Non sei se é unha central eléctrica ou unha cousa por aí. Na provincia de Ourense son máis encoros que outra cousa.
A enerxía Galicia ten moito potencial enerxético renovable e hai que apostar pola enerxía hidroeléctrica, pero tamén pola eólica. Levamos moito tempo parados en facer parques e ademais se queremos apostar por novas industrias temos que tirar disto, sobre todo por unha sinxela cuestión. O 75% da enerxía que importamos é que falar de enerxía xa... Vamos a darle para atrás, non pasou nada. Isto parte amistoso e... xa está. O 75% da enerxía que importamos é de combustible fósil. Entón, estamos producindo enerxía grazas a combustible fósil. Está carísimo, entón, nós o que temos que aproveitar é ter enerxía renovable e transformar esa enerxía renovable. O ideal, enerxía eólica, porque tamén temos as rachas de vento máis intensas de toda Europa. E iso implica tamén falar da eólica, tanto terrestre como da eólica marina. Pero, eso sí, repercutindo sobre as comarcas e sobre a sociedade. O que temos claro é que o beneficio non pode caernos de sempre. Hai que apostar por unha empresa pública, 100% pública, nada de público-privado, como o que está promovendo agora o Partido Popular. E ademais é outra cousa, a enerxía eólica é unha boa forma de facer unha xestión de montes, sobre todo aquí en Galicia, que o problema que temos é que hai moito minifundio descoidado, dende que o PP se cargou o Banco de Terras Públicas, ninguén se preocupa, non hai, entón, ou ti lle deixas a xente facer negocios co eucalipto para que arda máis o monte, ou ti, Xunta de Galicia, coidas os montes, unha boa forma de facelo e tendo a eólica. Entón, nós defendemos aí o uso da eólica marina e terrestre. E onde logo as velocidades que hai aquí non son as que aparecen na vida real, porque a limitación, bueno, agora 80 sí, pero antes o de 70... É certo que hai que ver que tramo, é que esta carretera está moito mellor cuidada que a da realidade, Moitas veces no rural o que pasa, sobre todo no Ourense, que moitas son da Deputación e ves un salto entre un concello que está gobernado polo PSOE e outro que está gobernado polo PP, mais tivemos un alcalde hai uns anos que se pecharan no concello pola falta de inversión da Deputación nas carreteras. Imos despaciño porque si xa estamos aquí. Isto é o Sonache. Isto si... A dereita xa si. O Ponte Milenio, home, comeronse a Ponte Romana, pero bueno... Claro, está antes, sí. Bueno. Sí, en teoría está antes. Sí. Pero isto na vida real sería o pabellón dos deportes. Aquí o que fa moi ben son as rotondas, directamente se che meten a rotonda. Entón ti des a rotonda, ves todos os puntos e dis, sí. Sí, esta rotonda... Porque es... Bueno, aquí comeronse dúas rotondas, porque hai unha antes e logo está esta, que esta sí que é imaxe fidelina da realidade. Ai. Sí, bueno, eu cando saio de Ourense, non sei cal é, eu cando saio de Ourense non fago isto, Aí está o barrio do Couto. Se queres facer unha mini parada, temos permiso de parar aquí. Se queres parar e mover a cámara, se queres ver alguna cosa por aí que haxa, por aí abaixo están as termas, máis por ali, que é un dos potenciais que máis temos que explotar en Ourense, por aí tamén vaise a Reza. Sí, a ver, imos explicar unha cousa. Tecnología do GTA, o normal é que, claro, é normal, porque aquí o camión vai super é moito máis realista que o GTA. Sí, está en modo fácil, que non hai que poñer marchas ni nada, quero dicir que isto... Non, porque non me meto niso. Bueno, esta salida non é tan realista tampouco, porque hai dous carrís. Agacho de entrar un autobús, non digo nada. Nada. Ese pincha seguro, como de rueda. Xa desapareceu o río, de repente, xa non hai río Miño. No, claro, agora, aquí en algún punto, nesta autovía, en principio, había un tramo que vai para Santiago e outro que sigue para Vigo. Que é a 53 a Santiago, non? Sí, a de Vigo, cale, que é o rollo... A 52, que aquí conecta Vigo con Madrid. Sí, de feito, aquí pon no mapa. Pois agora mandanos pedir para a dereita, porque senón xa nos mandaba Portugal esta, que está. Aquí o xogo xe chico, todo en miniatura. Mira, vai por Portugal, rueda, Xa está fuxendo porque sabe que hai cambio. Mira, un camión de cesta, boas froitas.
sei. Que pode... Cambiamos o bus pola fruta. Ai, ostras. Xuro que non sei Este que por aí. xogo... Vale, cuidado aquí cos adenteamentos, que aquí todo o mundo quere adiantar. Mira, ollo que igual aquí hai retención, Sí, non, hai tramos... É gracioso, ademais os tramos de Porriño xusto, pasando Porriño para entrar en Vigo, pola zona de Mos, e onde máis retencións hai de ver. Vou preguntar, a A52 ten peaxe? Non ten peaxe, Porque ten peaxe a 53, sí. a P53, pero é curioso, porque hai dous tramos, o tramo Ourense-Lalín, que é totalmente gratuito, que é a AG53, que foi o tramo que Touriño, nun intento de evitar a discriminación á provincia, pois decidiu que non fose de pago, foi o maior éxito do goberno de Touriño naquel momento, e logo o tramo que lle tocou facer xa Feijóo, que era o de Lalín a Santiago, hai unha clavada e unha peaxe. Opa, Sí, perdón que te interrumpen, nada. Joder, xa estamos casi... Non, xa é rande. Non, xa, carai. Ali é rande, mía. Sí, que velocidade, vayas, ir así todos os días. E pois a P53, que é o tramo de Lalín a Santiago, que é unha barbaridade, son 6,15 €. E nós estamos aí traballando tamén co goberno de España para buscar a gratuidade. Non só da P9, é que hai máis país máis aló da P9. E aquí estamos todos os días falando da P9, de todo o que hai na P9, que, ollo, sen discriminar e sen deixar de lado a xente toda da P9, porque tamén é caro, porque eu vivo a P9 porque pola política, pero que a P53 tamén é unha barbaridade, para o tramo que é, para os kilómetros que son, o que cobran é unha barbaridade. Pouca xente falaba diso, ata nós que o acabamos de meter na xenda política as bonificacións da P53 e buscar a súa gratuidade. Canto, o sea, se entrades no goberno, canto tardaría, crees que tardaría esa xestión, o sea, conseguir esa gratuidade? Pois a gratuidade ao 100% non sei canto tardaríamos, pero as bonificacións xa van ir nos primeiros orzamentos do goberno de España. É o compromiso que acadou Pedro Sánchez co Partido Socialista Galego, tamén co Bloque, certo, pero principalmente co PSDG, en principio nestes orzamentos xa deberían dir. A ver o que fai o Bloque, porque o Bloque é moito de convidar a facer cousas, pero despois, a hora de verdade, non pon cuartos nin votos, porque nestes 4 anos a P9, que fora un compromiso no que se chegara para o goberno de coalición da anterior legislatura, nos cumprimos, metémolo nos orzamentos e o Bloque votou en contra dos orzamentos, non apoiou a gratuidade. Entón aquí quen apoiou a bonificación, da P9 foi o PSOE. O representante do PP que veo, Raúl Santamaría, si que dixo tamén iban pedir gratuidade. Bueno, pero eles son de pedir despois... Aquí estamos coa concesión aínda aturando a concesión da P9 porque eles foron incapaces de facer nada. E, por certo, tampouco votaron a favor das bonificacións. Entón, bien, estamos Porto de Vigo xa por aquí. Sí. Non sei se controla... Bueno, no Porto non me tengo nunca, pero... Eu pouco controlo. De Vigo controlo as luces. O Dinoseto creo que non vai tarde. No, Dinoseto xa... O último anuncio que fixo o goberno de España foi hai unha semana e media, 2, dunha nova fragata, e a verdade é que nestes últimos 5 anos o goberno de Pedro Sánchez está facendo unha inversión enorme na Navantia en Ferrol, que lembremos que é unha cidade onde nos últimos anos, cando gobernaba Rajoy e gobernaba Feijóo, estaba xente nas rúas, que a xente se ia ao paro, non había case actividade económica nos astilleiros de Ferrol, e agora de repente foi chegar Pedro Sánchez e se están creando postos de traballo, a actividade económica, e máis, antes das municipais lembro un titular que era de que Ferrol aumentara o seu censo, era dos poucos grandes concellos que aumentaba o seu censo, e iso é algo pois, a ter en conta en canto materia de política industrial. Oye, pero hai que buscar outras novas industrias tamén, hai que buscar novas industrias, a la veña. Hai que buscar novas industrias, reforzar as que xa temos, facer unha reconversión adaptada ás enerxías renovables tamén, porque acabamos de pechar as Pontes, Meirama, polo tema da transición ecolóxica, entón hai que buscar novas formas de impulsar o potencial industrial e manufactureiro de Galicia. Que de Meirames, a mí pillame en shock porque eu vivía nunha escola na que miras pola ventana e vías, estaba por Cerceda,
a imaxe creo que foi a comezos deste ano, cando xa o último dos tres, digamos, había os chimeneas e unha tal, e creo que é unha imaxe sí que bueno, que moi Sí, claro, moi claro. Sí, é significativo, é o tempo. fin dunha era. Para Galicia é moi importante, porque estamos falando que son as centrais térmicas que máis aportaban, a das Pontes era a central máis contaminante de España e das máis contaminantes de Europa. Entón, a toda esa xente hai que buscarlle unha saída profesional. A esa comarca hai que buscarlle un novo potencial económico tamén. A Galicia, que Galicia caracterizámonos por ter unha industria moi electrointensiva, hai que buscarlle alternativas tamén, sobre todo, para as novas empresas. Queremos apogar por empresas basadas na tecnoloxía, no coñecemento, así máis de máis sí, porque hai moi poucas en Galicia, por certo, hai 120, máis ou menos. E se queremos darlles ese impulso electrointensivo, esa rede de electricidade, temos que buscar as novas alternativas tamén. Buscar aquí o punto de electrointensivas. Electrointensiva, industria electrointensiva. Ahora vou que a parte na que eu son intenso, que é o tema videoxogos. A pregunta que estou facendo a todos. Coñeces algún videoxogo en galego? Non. Creo que non. E agora cando che digo, que acabamos de xogar? Ah, bueno, sí. Claro, é que cando me dices videoxogo, sempre penso, pois claro, o que eu xogo normalmente xogos da PlayStation, cousas así, non estaba habituado a xogar aos xogos de ordenador. Moito, claro, agora non que haya nisto. Que en PlayStation hai algún, pero a verdade que é pouquiños. Claro, os básicos, os xerais... Cosa que é pouquiños, case 100, pero non chamamos a 100. Entón, claro, eu aí sí que vexo unha... Bueno, que falta material, sobre todo cando sempre cito da iniciativa Xabarín, que é importante, que sabe para diante tal. Sí, pero hai que buscar novas formas tamén. Porque hai a xente nova non está só nas plataformas, que eu vexo mellor que este nunha plataforma que nunha canle de TDT tal, eu aí entendo así, pero sí que o videoxogo xa non son mocidade, porque tamén os videoxogo videoxogos... tamén é outra forma de cultura, hai que entendelo, porque cando sacamos os bonos de cultura do goberno e bonificábanse videoxogos, a xente alterouse, en plan, non, pero que é unha nova forma de cultura. No Agadica aparece. Entón, claro, e aquí, pois o que falábamos antes, a Deputación de Coruña promove os premios Youtubeiras, que fai en certa medida un recoñecemento desa promoción cultural do galego alternativo. Entón, sí, hai que traballar. Hai que traballalo... Pode decir que non, usando final isto. hai que traballalo. E que nos últimos meses estamos dando paseos de xigantes. Primeiro co galego no Congreso dos Deputados, co voto en contra do Partido Popular, e agora estamos intentando traballalo a nivel europeo. Entón, ese recoñecemento xa debe de ser unha porta para que todas estas plataformas do videoxogo, do internet, pois tamén o queran recoñecer o galego como un idioma a ter en conta, pois por exemplo no TikTok, hai unha pelea de que o TikTok só recoñece o español, o castelán, pero non recoñece o galego. Pois non, iso tamén hai que traballalo, porque hai ese dereito temos que ter ese dereito lingüístico a que o noso idioma tamén se recoñeza en todo tipo de redes virtuais. E como facemos iso? Iso, pois, é un camiño longo. É unha pelea contra xigantes. Pero que sexa unha pelea contra xigantes non quere dicir que nos temos que dar por vencidos. Hai que pelexalo. É importante. Eu creo que pequenas accións que ides facendo toda a xente que estades neste mundo, eu creo que contribúen bastante, porque un gran, outro gran acaban facendo unha marea. Hoxe a Deputación de Coruña, as youtubeiras, mañá pode ser a Xunta quen promova tamén este tipo de certames, en algún intre alguén, pois, verá o interese. Imagínate, agora se a Xunta de Galicia mañá trae algún tipo de... non é congreso, senón competición de eSports, con todo o que move. Cando don Diñeiro chama a porta, as empresas cambian moito o chip. Eu diría que as que veñen, polo xeral, veñen algúns de fora a facer cosas en Galicia,
E, por exemplo, o galego é unha das cousas que non está moi presente. Non está presente, pero... Non vou citar cousas concretos, pero en xeral... Pero a administración tamén ten que facer esa promoción, porque se pasa no mundo da música, que, por exemplo, en País Valenciá ou en Cataluña, sí que se promoven moito os grupos musicais por facer música en valenciano ou en catalán, porque aquí na Xunta de Galicia non podemos facer unha promoción de videoxogos en galego. E darlle tamén saída a toda esta xente que está facendo os estudos de filoloxía galega, unha forma de telos aí. Incluso, por axudar, aparte comentaba o Julio Valde, que o son por Coruña, que foi rector da Universidade de Coruña. Aí hai comunicación audiovisual, está enfocado a videoxogos, hai un mestrado de videoxogos que está en Ferrol. En Vigo hai os estudos de traducción e interpretación de videoxogos. E que pasa tamén con moita esa xente? Claro, porque ese videoxogo que non traballa en Galicia, que teñen que ir para fora. A miña irmá fixo comunicación audiovisual en Burgos, fixo máster de diseño de videoxogos en Madrid, agora é diseñadora de videoxogos, pero traballa para unha empresa cuxa matriz está en Barcelona. Por que non podemos ter aquí ese tipo de empresas tamén? Por que non podemos, o que che comentaba antes, por que non lle podemos dar saída tamén a esas matrices a que estén aquí presentes en Galicia? E darlle saída laboral a toda esta xente dos nosos campus da comunicación audiovisual, e non só iso, tamén, pois, os de filoloxía e todo iso que... É audiovisual, o mundo inteiro, pero ao final son cuestións moi multidisciplinares, van a depender tamén moito da maña da xente, do que vayan aprendendo. Sí, os precisan guionistas, precisan técnicos enxeñeiros de son, precisan enxeñeiros informáticos ou informáticos a secas, para a programación, entón... Que é unha cousa transversal e aparte vese noutros sitios onde se aposta por eles que é unha industria que factura a nivel cine ou incluso máis. Sí, o ano pasado 2.000 millóns de euros aquí só en España. O que sí, non se vou preguntar por a enquisa porque me dicir, bueno, a nosa enquisa é a do 18 de febreiro... Pero, home, a ver, o 23 de xullo as enquisas dábanos mal e mantivemos o goberno. Digamos que a paisaxe está entre dúas opcións con diversos matices en reba. Estaría unha mantendo o Partido Popular, que seguramente con maioría absoluta, non sei se igual Democracia Ourensana, se sabe que es de Ourense, tes un pouco máis o papel como vai. A ver, a Democracia Ourensana pode andar xogándose aí e sacar a ver o que pasa, a ver como responde a xente. Ademais o PP deu ya publicidade agora co entroido a Jácome, pois entón, claro... Entón, a relación pasaría co PSOE e BNG case seguro, porque non creo que non mos dá ningún dos dous maioría absoluta. Non, de momento non, dentro de 4 anos esperemos que sí. O moito volca. Bueno, o CIS se deixa un pouquinho máis igual vai chegar, pero en fin. Dixo o CIS, non o CIS de Tezanos, que isto non é tobega. Pero entón, claro, iso vai requerir poder traballar en equipo, eu creo que son factores tal. Entón, traecho un xogo que é Overcooked, que consiste en montar unha cociña, o sea, de servir unha cociña, preparar platos, pois entre dúas persoas ou atacar. Estamos dous hoxe, entón imos xogar dous, entón imos lo carregar por aquí. Entón, isto vai ser un pouco tutorial. Eu diría, ti eso de arriba son de abaixo, entón, coño unha leituga, vou xa aquí, ti tes que coller a leituga, a leituga que te acabo de deixar, tes o vermello. Sí, pero como collía? Non, pero tes que coller a leituga primeiro. Ah, vale. Tes que coller a leituga, co X, eso. E agora vas a cortar, e agora tes que cortar co carao. Aí está, carao, pum, pum, pum. E agora colles a leituga, deixasma, e o cortadiña, en plato, e mando a servir. Isto sería a dinámica. Mira, agora pídenos unha ensalada, leituga, tomate, non sei que. Vouche pasando a leituga. Vale. Eu paso che mentres o tomate. Espera, que non acabaches de cortar o outro. Tens que acabar de cortar. Vale, ahora pásame o tomate. Pásame un. Vale. Estamos en modo práctico, ¿eh? Vou aquí collendo en plato e demais. Vale. Denos 8 propina. Que toca agora? Pepino, vale. Vouche pasando aquí ingredientes. Mira, vou fazer así. Ala, xa te deixo aí, vale? Perdón. Collo pepino que igual cando pasa máis de 5... Cal é a regla? 5 segundos? 3. Eu sempre usei a dos 3. A mí non me parece boa idea, porque se che cae en lama, da igual que leve medio segundo. Digo lama por non decir unha cousa máis fea.
creo que, perdón, eu que estou despistado, como non sei falar e xogar a vez, por visto. Epa! No, esa te pilla a leituga. É que a leituga túa serví na soa. Serví unha ensalada de soa leituga. Ai, vale, la facho matar. Vale, estou aquí emplatando, servimos. Moi ben. Vale, agora temos xa, vai freestyle. Entón, pídenos unha de lechuga con tomate e outra de lechuga só. Ti, non sei se faz de ti ou faz de besteiro, é de quen queres que faga. Ou eu obviamente fago de José Ramón. Eu quen queres, Salvadorilla ou que está facendo fillas outro día cordeu que? Non, orellas. Quedou encantado facendo as orellas. É que eu son de filloas, Ti que de filloas ou de orellas? Eu son de filloas, pero sobre todo das filloas de sangue. A mí o que máis me gusta son as filloas de sangue. Lembro cando a miña avoa as facía, cando facían a matanza no pobo. Sí. Eu creo que era o mellor postre que podía facer a miña avoa. Boto moito de menos podelas comer. Vale, necesito de pepino, vale. Venga, Temos 7 segundos para preparar este pepino, sen presión. Estamos aquí acabando o escrutinio, veña. Non me vai dar tempo. Non me deu tempo. Ai. Bueno, entregamos canto servimos aquí. O tema de reparto de series, Sí. Claro, eu aí non sei se, por exemplo, ti se chaman, dixen, vale, vamos a ir a este departamento. Cal te debes ti cómodo? Que con tipo consellería ou... Pois a ver, eu creo... Non digo o cargo, Claro, non te vamos a ter conselleiro directamente, pero... Eu non vou a ser conselleiro, obviamente, pero a min gustaríame traballar na Consellería de Economía, porque eu son economista, é algo que me gusta moito, senón a de enerxía, SVS, eu creo que son cousas que a min gustanme. Cales creo que tamén debería de levar o partido nun hipotético goberno de coalición co Bloque, pois economía, transformación enerxética, digital, sanidade tamén, porque son consellerías onde, bueno, educación, son consellerías... Porque tes deixarlle unha... Xa, hai que deixarlle ao Bloque algunha, obviamente, algunha terán. Imos a primeira fase, que aquí xa imos un pouco máis libres, creo que vai ser... Parece que tipo sushi. Pois a min gustame moito a comida asiática. O máis normal é cando chego tarde, estes días sobre todo, que moitas veces chego tarde a casa e teño a nevera totalmente vacía, pido comida asiática. Iso que son moi deportista e non hai que abusar. En Santiago ás veces imos os meus amigos e máis eu imos aos buffets libres estes que hai como hai un ao lado da miña casa, o Sushi Fafa, que está boísimo. Aquí facendo publicidade, o Sushi Fafa, a ver se me dan algún desconto. O sushi. Aquí no Patreon. Tamén gustame moito a comida italiana, pero fona rebaixando moito hidrato de carbono, entón, bueno, cando podo, cociñome eu. E probaches facer a receta esta de besteiro que saia por redes facendo... A do polo con chocolate, que parece moi raro de botarlle chocolate ao do polo. Entón, non a probei. A mí o que mellor se me dá son os arroces. Imos aquí facer cociña, entón, teño que pasarse aquí, mira, como repartimos? Pois un sirve, outro... Corta. Vale, entón, espérate, te teño que servir aquí, que ahora está, mira, aquí ves aquí as ordas que piden, entón, o materia prima estamos pedindo destes, así que non me saques así, miles. Vale, ese. Bueno, pois queda aí troceado. Vai cortando estes. Ou se non, podes encargar un de unha peza, tal. No, claro, hai que meter un plato, hai que emplatar. Vai para o prato, claro, ahora estamos misturados, non está. Eu podo cortar tamén, estou pensando, estou aquí mirando. Nada, e iso, mira, ahora sí que nos piden, hai que cortalo, está cortado xa. Sí, ese está cortado. Para que pega un plato. Claro, vale. E logo hai este señor aquí de verde que nos dá pratos de cando en vez. Pero bueno, se queres vamos a poñer por aquí. Isto non está sendo a cociña que funciona, que diría o outro. A ver se estaba aí. Vai. E agora, vou dicir todos, que acabo de dicir todos os eslogans para que non me digan Vasco non sei que. A ver, veña, orde un poquinho, hai que servir. Se non mandas ti, teño que poñerme un modo... Vale, que a ver, vale, gambas. Veña, corto en plato. Vale. Corto en plato. Para servir, non? Estamos pidiendo ahora, está sendo en orde con ocho. Sí que hai que pedir un pouco en orde porque tamén isto, a paciencia vai de esquerda a dereita. O sea, os que urxen máis a unha esquerda e demais. Vou pillar este que xa ten tal. Emplatamos os dous, servimos os dous xa que están. Non estamos lanzando nada os platos. Aí vai. Vale, hai que darle dous deses. Vou preparar outro. Vale. Perdón, sí. Os Os platos agora mesmos os ten este de aquí.
Está xeitosiño, creo que é sinxelo de xogar este. Digo porque tamén estou un pouco a cegas, Estou como Salvadorilla facendo orellas. Eu creo que pilloulle por sorpresa, pero gustoulle facer orellas. Sí, eu... Bueno, casi mellor que non sepa facer filloas, porque senón teño que mostrar un problema. Facendo cos platos unha cosa rarísima. A ver, quedan 23. Teño que cortar isto, vale. Aquí, só gambas, todo gambas. Todo que queda son gambas. Gambas, sí. Dirás, que fai ese prato en riba de onde hai que cortar? Non o sei, non me preguntes. Estou nervioso. 5 segundos, veña. Mándate ese, mando este, deixa pasar, desta vai. Foi. 780, moi ben. Ben. 780. Mira, a 300 pedianos, 780 nada. Está bárbaro. Isto xa ti firmas un escrutinio así sobre o que vos dan, 300, que... Sacar 780 deputados, ostras, claro. Bueno. Claro que firmamos. Pois eu, se parece xámola aquí. Vale. Eu creo que igual hai que dar as órdenes máis claras, porque eu íbamos aquí un pouco tal, iban saindo cousas, que iso tamén é a cousa que se vai a facer, pero igual, que o plan este un pouco escaso tamén está ben. Que tal pasaches? Ben, estuvo entretido, é unha cousa... Pois fora do coteado normal, pois está guai. Gusta. Pois nada, pois eso, este espacio patrocinado pola Deputación de Coruña, por lo visto, porque como somos youtubers e tal, despedimos aquí. Patrocinado polo PSDG. E mañá, pois imos ver que tal o fai Xurxo co Sonic e co resto de entrevistados que pasan aquí por el Concho. Toda a graciña de Xurxo. Carolguiño, moitas gracias, Diego.